tardes a todos. Por favor, vamos a empezar o pleno. Por favor, calade, vamos a empezar o pleno. Empezará o secretario leendo a moción de censura. Por favor, calade porque vamos a empezar. Por favor, calade que vamos a empezar. Lees, ¿qué tal? Punto único. Moción de censura presentada polos señores concelleiros don Vicente López Pena, don Aquilino Mezoso Carballo, doña Susana Domínguez Vázquez, don Raimundo Fernández Rivera, excelentísimo señor don Jesús Manuel Pérez Corgos, don Jesús Rivera Formoso, don Andrés Silva Barro, don Evaristo Fuentes Leiras e don Ángel Manuel Díaz Bouza. Silencio, por favor. A continuación, teñen a palabra os censurantes para que expliquen a moción. Parece ser que os señores censurantes non teñen razóns para explicar a moción de censura. Vamos a pasar a unha roda de intervencións e vamos a darlles a palabra ao grupo dos censurantes, empezando polo menos votado por Amigos de As Pontes, ten a palabra o señor Ángel Díaz. O señor Ángel Díaz non ten nada que dicir e, polo tanto, paso a palabra ao Partido Popular. Como tampouco teñen nada que decir, paso a palabra ao concellal de Esquerda Unida, Esquerda Galega, Julio Varela.